Ola, que tal? Como están? Moi boas noites. Benvidos a unha nova edición de Minutos de Xogo. Hoxe venres, día 16 de novembro. Nos vindeiros intres repasaremos toda a actualidade deportiva de Ferrol e de Narón. Centrarémonos nos resultados dos nosos equipos os que tiñamos pendentes aínda do luns, tamén nas crónicas ou nas citas tanto para esta fin de semana como para vindeiras datas. Falaremos, por exemplo, de rugby na súa vertiente escolar, cun torneo que se disputará na nosa cidade. Tamén repasaremos tiro con arco adaptado, cun curso que terá un fin de festa cun posterior torneo, xa no mes de decembro. Resultados de fútbol sala feminino, de fútbol 8 feminino ou de baloncesto en cadeira de rodas. E remataremos con algún apunte informativo máis xa no noso apartado de breves. Este é o menú para os vindeiros minutos, así que sin máis comezamos. Este luns escoitábamos o presidente do Clube Rugby Ferrol falar de citas para estas datas relacionadas co deporte do balón oval. Falaba dun torneo escolar. Ese mesmo torneo foi presentado na mañá de hoxe no Concello de Ferrol. Se agarda unha gran participación para este evento que quere dar a coñecer o rugby tamén entre os máis pequenos da cidade. Como escoitamos o luns no programa, a nova etapa do rugby Ferrol quere ter diferentes frontes abertas. Por suposto, unha delas seguirá ser a competición pura e dura, cos seus diferentes equipos, dende o senior ata a escola. Pero tamén, dende a entidade da Malata, queren extender as súas redes e conseguir novos adeptos para a causa, canto máis xóvenes mellor, dentre 12 e 16 anos en concreto. Nese marco podemos incluir a actividade que foi presentada fai só unhas horas no Salón de Recepcións do Concello. Se trata do primeiro torneo de rugby escolar Cidade de Ferrol. Concelleira de Deportes Susana Martínez e o presidente do clube Cristóbal do Barro deron todos os detalles. O torneo disputarase o vindeiro 15 de decembro no céspede das pistas da Malata. Pero antes, haberá un aperitivo para abrir boca. Os días 24 de novembro e 1 de decembro se levarán a cabo no mesmo escenario unhas xornadas de portas abertas, unhas sesións de traballo que servirán como toma de contacto para os inscritos. Deste xeito chegarán o día do trofeo máis preparados e coas ideas ben claras de que teñen que facer, como facelo. Para la promoción del rugby en el ámbito escolar se va a organizar por parte del Club Rugby Ferrol y patrocinado, como no podía ser de otra forma, por el Patronato Municipal de Deportes de este concello, pues se va a organizar los próximos días 24 de noviembre y 1 de diciembre en el campo de rugby de Amalata. Se van a celebrar dos sesiones de puertas abiertas consistentes en dos entrenamientos dirigidos a los alumnos de los centros interesados en participar. Estos entrenamientos estarán dirigidos pues, por monitores del Club Rugby Ferrol. Para finalizar estas jornadas, el sábado 15 de diciembre se celebrará el primer torneo escolar de rugby TAC Cidade de Ferrol. Cristóbal do Barro quixe agradecer o apoio do Concello a este tipo de iniciativas que combina a actividade deportiva coa educación e a formación. No pasado xa ten precedentes. Rugby Ferrol moveuse polos colexios facendo sesións teórico-prácticas nas horas lectivas de ximnasia. Agora pretende dar un paso máis con esta dobre cita. Cursáronse invitacións a todos os centros de ensino secundario de Ferrol. Estes días, os membros da entidade pasarán polos centros educativos para ver cantos están interesados en participar. Os equipos deben ser de 12 compoñentes, aínda que só 7 xogarán á vez. Poden ser escadras mixtas con rapaces e rapazas. En o caso de que un colexio non completa docena de membros, podería xuntarse con outro centro sen ningún problema. O rugby que vai se ver no céspede vai ser adaptado ás características dos xóvenes deportistas, unha modalidade coas súas propias normas, coñecida como rugby tag. El rugby tag é unha modalidade de práctica del rugby idónea tanto para practicar en espacios reducidos como en superficies duras y especialmente indicada para la práctica en edades de iniciación al deporte, como son estas edades de ámbito escolar, porque precisamente el rugby tag se caracteriza por ser una modalidad de rugby donde el contacto es muy reducido. Se sustituye el placaje porque los jugadores lleven un cinturón con unas cintas que van unidas ese cinturón por velcros, con lo cual el placador, en lugar de placar, como sería en un partido de rugby convencional, lo que hace es quitar una de esas cintas al jugador que porta el balón y en ese momento el árbitro diría que ese jugador está placado, ¿no? Contando as horas para que den comezo as xornadas, se agardando unha participación notable, os organizadores confían en que a festa se xa completa. Unha festa que non rematará cando os colexiados a subir en o final,
O terceiro tempo é un clásico no rugby, unha tradición que tamén se respetará nesta ocasión para poñer o punto e seguido a unha cita deportiva e de convivencia. Nun par de días, este luns dará comezo en Ferrol unha nova actividade, unha nova e dobre actividade. Empezarán os cursos de tiro con arco adaptado na Casa do Deporte de Caranza para persoas con discapacidade. E despois, estes mesmos alumnos, xa o 2 de decembro, rematarán os cursos cun torneo por todo o alto, co primeiro Open Cidade de Ferrol desta disciplina, unha aposta polo Concello Departamental, polo tiro con arco e tamén polo deporte adaptado. Non hai nada como aproveitar referentes, nomes propios e os seus éxitos para que un deporte comece a ter auxe. E iso saben ben os amantes do tiro con arco en Ferrol e na comarca. Olímpica Iria Grandal e o Paralímpico Guillermo Rodríguez foron as puntas de lanza neste 2012. Así que os clubes e as asociacións locais queren manter ese tirón. Neste caso, o do deportista ferrolán que levouse un diploma nas Paralimpiadas de Londres. Deste xeito, o Concello, o Clube Arco Ferrol e a Asociación Deportiva de Minusválidos da cidade se puxeron mans á obra e pensaron nunha dobre actividade que foi presentada esta semana en rolda de prensa, que ten un carácter gratuito. Por un lado, dende este mesmo luns, día 19, se levarán a cabo uns cursos de iniciación de tiro con arco adaptado. E polo outro, fin de festa, que consistirá nun trofeo a disputar o 2 de decembro, onde os alumnos demostrarán o aprendido. Ambas cousas terán a Casa do Deporte de Caranza como escenario. No caso das leccións, terán un horario de 6 a 8 da tarde, de luns a venres. O número de prazas está limitado a 12 por motivos de infraestructura, pero no caso de que sexa posible, está aberto tamén a persoas que non sufran ningunha discapacidade que deseen dar os seus primeiros pasos nesta disciplina. Na cabeza dos organizadores, fomentar a integración e o deporte inclusivo e sen distincións. Ya lo hemos hablado en muchas ocasiones, incluso con Álvaro, no sé si Campoy también estaba en estas conversaciones. Pues bueno, queremos que haya una integración en el deporte. No queremos, por un lado, que haya un deporte para personas con diversidad funcional y otro deporte pues, para personas sin ese problema, si me permitís la palabra. Entonces, creo que este curso es una buena iniciativa, aunque en principio está destinado a personas con un problema de diversidad funcional, en caso de vacantes, pues como dije antes, pues estará abierto a otras personas. Decir también que este curso contará con el apoyo de voluntarios de ASCM de Ferrol para ayudar a los arqueros que tengan más discapacidad y los que no lo necesiten, pues tirarán solos. Estamos a falar dunha actividade pioneira no ámbito galego, algo que sinalou Álvaro Illobre dende a ADM Ferrol. Non é habitual que se aposte por citas formativas deste tipo e menos hoxe por hoxe. Dende o punto de vista do arco Ferrol, agardan que este sexa un primeiro paso e consolidar estes cursos ao longo do tempo. Confían, ademais, en que o gusanillo do tiro con arco engancha algún dos participantes e despois desta toma de contacto inicial continúen practicando xa dentro da entidade departamental. Seu presidente e monitor do curso, Manuel Campoy, é optimista e ten como objetivo que de aquí a uns anos o caso do paralímpico Guillermo Rodríguez sexa o primeiro de moitos que lle sigan a continuación. Eu estou cunha ilusión de que esta gente que se va a presentar estes cursos aprende cunha facilidade asombrosa. Os lo digo porque Guillermo é un arquero de media docena de anos e eu tengo arqueros que llevan comigo 20 anos y no tiran ni como Guillermo ni por asomos. Entonces yo tengo la esperanza de que de aquí surja un grupo importante de paralímpicos, ya digo paralímpicos, que me estoy remontando a que esta gente va a llegar a la Olimpiada. Y yo por mi parte pondré todo mi empeño, y lo que sí quiero agradecer, y me imagino que Álvaro estará conmigo, el esfuerzo que supone para, en la época en que estamos, para el Ayuntamiento, apoyar esta serie de actividades. Así que o plan a seguir nas vindeiras datas é o seguinte. Primeiro, aprender co curso intensivo e despois disfrutar e competir no Trofeo Cidade de Ferrol, onde se decidirá que alumno foi o máis avanzado. Ainda que, sen dúbida, todos disfrutarán da experiencia e intentarán que a nosa comarca continúe creando arqueiros de nivel. Será esta unha das primeiras actividades que se realicen en decembro, un mes, xa avisamos, que será especialmente intenso, cheo de deporte de todo tipo en Ferrol.
Abrimos agora capítulo de resultados falando de fútbol sala femenino, que ainda tiñamos pendente o repaso das nosas representantes. De novo cara e cruz, ainda que neste caso trocáronse os factores. O Valdetires Ferrol foi o que perdeu en terras vascas, además deixou o liderato. Pola súa banda comarcada Fervenza obtivo o primeiro triunfo da tempada e abandona o posto de pechacancelas. Xornada de polos opostos para os equipos locais na segunda categoría do fútbol sala feminino. O que estaba arriba perdeu e o que estaba baixo gañou. Empezamos o repaso polas boas novas que chegaron para o comarcal a Fervenza. Con menos puntos na táboa que xogo demostrado, as naronesas buscaban no pabillón do Ensanche un triunfo balsámico, o primeiro da tempada. E por fin o conseguiron. 5-4 superaron as nosas o Chantrea de Navarra, un partido que levaron moi ben no treito inicial, pero onde logo tiveron que sufrir e defender con acerto o botín obtido. Con moitas ganas de facer as cousas ben, as xogadoras de Pili Costa saíron a por todas, e o Gafe, cos goles a favor, quedou esquecido os 7 minutos de xogo. Albita e Andrea de Paz golpearon primeiro, mentre cun dobrete de Ale pechou os mellores minutos da Fervenza no que levamos de curso. Con esa renta tranquilizadora, as naronesas baixaron un pouco o pistón. Chantrea nunca renunciou a puntuar e pouco a pouco foi reaccionando. Tal foi así que nun par de acciones conseguiron marcar e colocar un máis apretado 4-2. Iso fixo espabilar a escadra local que xusto antes do descanso conseguía o 5-2 por medio de Laurita que mandaba xogadoras o descanso. Non había aínda nada feito. As navarras queimaron as súas naves nada máis comezar o segundo período, pero a defensa naronesa funcionou. Ainda así, no 31 chegaba o 5-3 e a falta de 3 minutos para o final, o 5-4, cunha Fervenza en inferioridade. Foron momentos de nerviosismo, pero as nosas soportaron a presión e lograron aguantar o triunfo pola mínima. 3 puntos fundamentais que serven para escapar do último posto e dar un pequeno salto a táboa que lles permite coller aire. Peor lle foron as cousas o Valdetires Ferrol. Partido ante un rival directo, o Ordicia, a domicilio, que se saldou con derrota por 3-2, debido, en gran parte, a un tramo final malo do conxunto de Queru. O período inicial foi intenso e houve ocasións claras para ambos bandos, pero o 0-0 non se moveu. Tralo o descanso, a cousa animouse. Os ferrolás conseguiron adiantarse en 2 ocasións, por medio de Erika, pero as vascas sempre deron a réplica. O empate a 2 acompañou as protagonistas a recta final. Ordicia apostou por atacar en superioridade, con porteira xogadora, e a cousa lle saíu ben, marcando o que sería o definitivo 3-2. Na pista, ademais, 2 puntos, as nosas deixaron tamén o liderato. Se sitúan a 3, as 2 primeiras, eso sí, cun partido menos. E tralo resumen do que pasou, toca falar do que chega nunhas horas. Derbi comarcal entre Valdetires e a Fervenza, mañá, ás 5 da tarde no pabillón da Malata. Un choque onde todo pode pasar. Ainda que as ferrolás parten como favoritas, se atoparán cun rival coas pilas cargadas na festa do noso fútbol sala feminino.